Bos días a todos. Permítame que hoxe comence esta comparecencia cunha pequena dose de esperanza para todos os 587 cidadáns de Galicia, persoas xa curadas, e tamén cunha pequena dose de esperanza e de agradecemento dunha forma moi singular a todo o personal sanitario que foi capaz de conseguir este bo dato sanitario. Pola contra, temos que lamentar xa que hai, con datos das 21 horas de onte, que son os datos que se poden facilitar de acordo co protocolo do Ministerio de Sanidade, 900 galegos ou galegas hospitalizadas nos distintos hospitais de Galicia, xunto con 170 personas nas unidades de cuidados intensivos e 174 falecidos no día de onte ás 21 horas, máis 8 que se incorporan ao longo do día de hoxe, é dicir, 182 personas que perderon a vida como consecuencia maioritariamente do virus da pandemia. Vaia para os seus seres queridos todo o noso cariño. Xa sabemos que morreu o primeiro Policía Nacional en Galicia. Para a súa familia, igual que para o resto das familias, o noso cariño de forma sentida. Sentimos efectivamente non poder salvar todas estas vidas, sentimos tamén que non poidan ser despedidos nas condicións que as costumes galegas o acreditan nos funerais e nos enterros. En estos momentos tan duros, tamén de tanta soidade para os que non están, saiban que toda Galicia seguimos traballando xuntos contra esta pandemia. Como vén sendo habitual, para valorar a evolución da pandemia damos todos os datos. O número de personas que xa están contaxiadas, tamén desde o punto de vista positivo, que están diagnosticadas, son 5.833, insisto, datos das 21 horas de onte. Número de personas en UCI, 170. Eso supón que baixa con respecto ao mesmo hora do día anterior 8 pacientes de UCI, 8 menos. Número de personas en hospitalización, 900 personas en hospitalización. Eso significa que só sube un en hospitalización. E número de personas de atención en domicilio, 4.113, o que supón un incremento de 255 personas que teñen este virus, que están diagnosticados, pero que poden permanecer nos seus domicilios. En definitiva, hoxe temos, desde o punto de vista de comportamento nas últimas 24 horas, algúns datos mellores, como é no caso de UCI, cunha reducción de 8 pacientes, o que significa o 4,49%, e igual en unidades de hospitalización con incremento de un único paciente, o que significa un 0,11% de incremento. Desde o punto de vista da tasa de letalidade, é dicir, o número de falecementos polo número de contaxiados, as comunidades autónomas con menor número de falecementos por número de contaxiados, Galicia con 2,93, Melilla e Ceuta con 2,4, e despois o resto de comunidades autónomas, a media de España está no 9,5%. E tamén outros dos datos que miran o sistema e o financiamento, o funcionamento do sistema e o número de falecidos sobre ingresados. A comunidade autónoma con menos falecidos sobre ingresados, Galicia con un 8,70%, España está casi no 19%, no 18,93%. Queremos non só estar coas familias dos falecidos, coas familias dos ingresados, coas familias das xentes que están nas unidades de cuidados intensivos, tamén queremos estar con medio millón de galegos que viven fora. Os galegos residentes no exterior, que forman parte das nosas vidas, que están preocupados polos parientes, polos familiares que están aquí en Galicia e que nós estamos preocupados por esos galegos que viven fora en 146 países dos cinco continentes. Todos eles están a vivir a pandemia de unha forma probablemente con maior intensidade, porque nos países onde residen tamén na maioría deles están sometidos a esta tensión sanitaria e as súas preocupacións lexítimas polos familiares que viven aquí. E queremos trasladarlle, en nome de todos os que viven aquí, unha aperta especial a todos eles e dicirlles que vamos a intentar mantelos informados na medida das nosas posibilidades. Hai outros que están nunha situación extraordinaria, que a pandemia os sorprendeu faenando no mar, recollendo o aparello ou lanzando o aparello dende os barcos que están nos océanos, onde os galegos pescamos prácticamente en todos os océanos do mundo, dende a Patagonia ao Mar do Norte. Están lonxe de Galicia, sabemos que eso tamén ten unha consideración especial. Están padecendo tamén as sacudidas da pandemia como consecuencia da preocupación que están obtendo polas súas familias en Galicia. O noso ánimo e o noso agradecemento a todos eles. Vamos a seguir tamén en contacto a través dos medios de comunicación telegráficos e radiofónicos que é posible para manter contacto cos ciudadanos galegos que viven nos barcos que están faenando nos océanos do mundo. Seguimos trabajando para detectar todos los casos posibles y darles el diagnóstico certero en el menor tiempo posible. Hasta la fecha, Galicia ha realizado más de 28.700 test. Y de esos 28.700 test, el número de personas que no han contraído el virus está en el 80%. Por el contrario, el número de personas que sí han sido diagnosticados como portadores del virus está en el 20%. Para nosotros, lo hemos dicho desde el primer instante y lo volvemos a decir ahora, es fundamental la realización de pruebas y nuestra perseverancia para conseguir cuantos más test posibles, test fiables, test diagnósticos lo más definitivo posibles, sigue siendo uno de nuestros primeros objetivos. Cuantas más pruebas se realicen, más casos saldrán a la luz. Cuantas más personas diagnosticadas, esas personas tendrán más seguridad con su aislamiento de curarse. Y además, cuantas más personas diagnosticadas, el resto de personas tendrán también más seguridad de no ser contagiadas por aquellas personas a las que ya le hemos dado un diagnóstico de padecer el virus. Nos está pasando en Galicia de una forma muy especial en las residencias de tercera edad y en las residencias de discapacitados. Estamos intentando realizar el test para contrastar el estado de salud de todas las personas residentes. Y lo estamos haciendo dentro de todas las posibilidades que tenemos de material de test fiable, y lo vamos a seguir haciendo. Y en este sentido me gustaría añadir que hemos valorado, y así se lo hemos trasladado al presidente del Gobierno, hemos valorado positivamente el que ayer en el Boletín Oficial del Estado se publicase un protocolo para toda España, protocolo en el que Galicia lleva ya trabajando algún tiempo y dando información al respecto. Me refiero al protocolo de cómo se notifican las personas que fallecen o las personas que tienen positivo en sus test de coronavirus en el ámbito de las residencias de mayores y de discapacidad. Esto es, necesitamos que se concreten los datos de acuerdo con este protocolo, en el que por fin ya hay un protocolo homogéneo donde se pide el número de centros de tercera edad, el número de centros intervenidos, y también se le da a las comunidades autónomas la posibilidad de intervenir esos centros. Como ustedes saben, en Galicia ya hemos intervenido centros de residencias y lo vamos a seguir haciendo, y también le hemos insistido al Gobierno, tanto Galicia como la inmensa mayoría de las comunidades autónomas, de la necesidad de tener test para poder detectar el contagio en el menor tiempo posible. Y a tal efecto, el presidente nos ha dado una buena noticia, y es que parece ser que entre hoy y mañana el Gobierno central repartirá 1 millón de test a las comunidades autónomas para que podamos insistir en este activo que supone el diagnóstico. Por lo que se nos ha dicho, es 1 millón de test. Esperemos recibir en Galicia los 60.000 que nos corresponden aproximadamente por población. Son test de apoyo, no son test definitivos, son test que son eficientes cuando a uno se le da positivo en estos test rápidos de extracción de sangre. Moi rápida e, como digo, valen para confirmar los positivos. Sin embargo, cuando en ese test da negativo es necesario confirmarlo con una PCR, es decir, con los test tradicionales que estamos haciendo en los laboratorios de microbiología del Servicio Gallego de Salud. Pero de recibir los 60.000 test entre hoy y mañana, sin duda, eso nos va a facilitar al menos detectar los positivos de una forma más rápida. Y en el caso de que, insisto, ese test dé negativo, necesitaríamos contrastarlo a través de los laboratorios de microbiología del Servicio Gallego de Salud. Es importante recabar datos, pero también es importante poner los datos en perspectiva para estudiar los mejores efectos. Y así he aprovechado también para trasladarle al Gobierno que debería de establecerse criterios unificados al objeto de compartir los datos, porque hay algunas confusiones. Y es que el número de contagiados depende del número de test. Cuantos más test, más contagiados y por lo tanto más diagnóstico es el certero, y cuantos más contagiados habrá más posibilidades de aislar a aquellos que no lo están y preservar su salud, y también a los propios contagiados tenemos la posibilidad, a través de su aislamiento y de su seguimiento médico, el tener preservada su salud de una forma más intensa. Unificar los criterios de comunicación es una de las planteamientos que hemos hecho, y espero y deseo que entre todos vayamos mejorando las estadísticas y los datos que vamos conociendo de todas las comunidades autónomas y los agregados que el Ministerio de Sanidad posteriormente traslada al conjunto de las comunidades autónomas. Hoy el presidente del Gobierno nos ha comunicado a las comunidades autónomas lo que ya comunicó a el conjunto de la nación en el día de ayer, que se prolonga el estado de alarma hasta el día 26 de abril. Y ante una decisión de esta trascendencia, Galicia, a través del presidente de la Xunta, le ha trasladado en primer lugar el respeto por esa decisión y en segundo lugar el apoyo a esa decisión del presidente del Gobierno. Le he preguntado de una forma muy concreta si esta nueva prórroga, que entraría en vigor a partir del 12 de abril, domingo, el 12 de abril que finaliza la Semana Santa, si a partir de esa fecha volveríamos al estado de situación del Real Decreto del 14 de marzo, que fue el primero en declarar el estado de alarma. O dicho de otra forma, le he preguntado que si esta prolongación del estado de alarma hasta el día 26 de abril supone que desde el 12 de abril, que finaliza la Semana Santa, se reanudan las actividades económicas que estaban permitidas en el Real Decreto de alarma inicial, el del 14 de marzo. Y me ha confirmado que el decreto que se aprobó el 29 de abril por la noche y que disminuyó la actividad económica permitida, ese decreto caduca el mismo domingo 12 de abril y por consiguiente volveríamos a la situación económica industrial que teníamos en el decreto inicial del 14 de marzo. Yo espero que esta nueva situación de claridad, de concreción, para que los sectores industriales, los sectores de la construcción y los sectores de la automoción puedan volver escalonadamente al trabajo y, eso sí, cumpliendo taxativamente todas las normas de seguridad y todas las normas para preservar la salud de las personas que se incorporarán al trabajo a partir del 13 de abril y días sucesivos. Es muy importante que hagamos un equilibrio entre la protección de la salud de las personas más vulnerables y el inicio pautado, seguro y estable de la actividad económica. Y por eso le pido a todas aquellas empresas que volverán al trabajo a partir del 13 de abril, que lo hagan extremando las medidas de seguridad, que lo hagan extremando las medidas de distanciamiento entre los trabajadores y que lo hagan extremando con las medidas de higiene y de preservación de la salud de los propios trabajadores. Yo espero y deseo, pues, que a partir del domingo 12 de abril empecemos ya a recuperar una parte de nuestra actividad económica que teníamos confinada como consecuencia de aquel Real Decreto Ley del domingo a las 23:30 horas del 29 de abril, y que la construcción, la industria metalúrgica, la industria del aluminio y también la automoción podamos ir paulatinamente activándola a partir de ese 13 de abril. En este sentido, Le hemos planteado al presidente del Gobierno una serie de cuestiones en el ámbito sanitario, del presente y algunas del futuro, y también le hemos planteado una serie de cuestiones en el ámbito económico del presente y también del futuro. Sobre la situación, sobre las cuestiones sanitarias del presente. Volvimos a hacer incidencia en la importancia de conocer estudios epidemiológicos validados por el Ministerio de Sanidad para que cada comunidad autónoma prevea con mayor acierto cuál es la curva de ocupación de UCI y ocupación hospitalaria en los próximos días. Le he planteado también la necesidad, y varios presidentes autonómicos hemos vuelto a insistir en conocer cuál es la previsión de entrega de los materiales que parece ser está comprando el Gobierno central. Es muy importante saberlo. Y es muy importante saberlo para poder establecer un criterio y poder tener una previsión de aquel material que el Gobierno central pone a disposición de las comunidades autónomas y el propio material que las comunidades autónomas estamos comprando, y así hacer una previsión de reparto para garantizar y preservar la salud de los profesionales sanitarios, de los profesionales de residencias y también de aquellas otras personas como fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado y otras que necesitan mascarillas, guantes o batas. Le hemos comentado la mayoría de los presidentes autonómicos que de momento el material que está llegando a las comunidades autónomas es escaso. La mayoría de ellos hemos coincidido en la ecuación. El 90% del material que se ha utilizado en cada comunidad autónoma lo ha venido comprando la comunidad autónoma y el 10% restante lo ha venido ofreciendo el Gobierno central. Esperemos que en los próximos días esta ratio se vaya invirtiendo y podamos tener, por consiguiente, un material del Gobierno central que parece ser que se ha comprado y que todavía no ha llegado, al menos con la intensidad que esperábamos, a los servicios de salud. En cuanto a las propuestas sanitarias de futuro que le hemos planteado, hay una que creo que merece la pena ser pensada, y es que empieza a haber comentarios sobre la utilización generalizada de mascarillas por toda la población. Le he planteado al presidente si tiene previsto el Ministerio de Sanidad dictar un protocolo homogéneo para todo el país. Nos parece que eso sería prudente, lógico y procedente, para que tengamos un criterio unificado en todo el país y sepamos realmente si, consultados los preventivistas de los servicios de salud y consultados también el resto de especialidades que entienden sobre la materia, podemos dar un criterio. Si no, cada comunidad tendrá que utilizar el criterio que considere oportuno. Vamos a ver si en los próximos días nos notifican este posible protocolo generalizado de mascarillas o, por el contrario, seguimos con los protocolos actuales de no aconsejar la utilización masiva de mascarillas. Insisto, si tenemos ese protocolo, sería bueno para todos, y si no lo tenemos, cada servicio de salud lo estudiaremos. En segundo lugar, le he planteado también el interés que me parece oportuno de ir previendo el hacer estudios epidemiológicos en gente sana. Es decir, el tomar una muestra de 1.000, 1.200, 1.500 personas con estructuras de edad distintas, con lugares de población y de residencia distintas, y poder hacer muestras a personas que no han acreditado tener el virus, porque o han sido negativos o no han tenido síntomas suficientes para darse cuenta si lo tenían o no, por lo tanto personas aparentemente sanas, e ir viendo para volver a iniciar la economía cómo está la situación epidemiológica en cada comunidad autónoma. Galicia quiere hacerlo. Le gustaría hacerlo de una forma sistemática y homogénea con el resto de comunidades autónomas, y le gustaría hacerlo mediante unas ponderaciones uniformes para todo el territorio validadas por el Ministerio de Sanidad. Y la tercera cuestión que le he planteado es también de cara al futuro, cómo podemos informar a la población sobre el estado de cada uno de nosotros y de la salud pública en general. A través de medios tecnológicos, los países más avanzados del mundo lo han hecho, y nos parece que España debe de planteárselo. Y debe de plantear para darle seguridad en los próximos meses, hasta que aparezca una vacuna, a los ciudadanos de que, desde el punto de vista de salud pública, son ciudadanos que están sanos, que pueden, por consiguiente, trabajar, que pueden viajar. Que pueden interactuar con el resto de ciudadanos y así ayudar a cada ciudadano a tener información y conocimiento de su propio estado de salud pública. Eso sería bueno, insisto, poder también armonizarlo y que no cada comunidad autónoma que vaya por su lado. Esperemos y deseemos que estas tres cuestiones que le he planteado tengan respuesta en los próximos días. La mayoría de los presidentes hemos coincidido en que estas conferencias de presidentes tienen que ser útiles y que la lealtad que nos pide el presidente tiene que ser una lealtad recíproca entre el presidente del gobierno, el gobierno central y las comunidades autónomas, los gobiernos autonómicos. Y todos, o la mayoría de ellos, hemos coincidido en que a veces deberíamos de consultar o al menos conocer las comunidades autónomas cuáles son las medidas que se adoptan para la nación antes de que todos los ciudadanos las conociesen, simplemente por poder informar y poder ayudar al gobierno a tomar decisiones. De momento, en las últimas conferencias de presidentes, las medidas realmente importantes, la de la suspensión prácticamente de toda la actividad económica o la de la prolongación del estado de alarma hasta el 26 de abril, pues nos hemos enterado igual que todos ustedes, a través de los medios de comunicación. Desde luego nosotros queremos ayudar y entiendo que se nos llama para acertar. Y si trabajamos conjuntamente, podemos ayudarnos todos y podemos acertar más entre todos. Ya sé que es muy difícil tomar decisiones, lo sé perfectamente, pero hay decisiones que cuando se anuncian antes de ser desarrolladas y antes de ser concretadas, producen tensiones como las que se produjo aquel domingo a las 23:30 horas, cuando nos enteramos que se cerraba buena parte de la actividad económica de nuestro país con la publicación en el Boletín Oficial del Estado de aquel Real Decreto. Por eso, al objeto de ir trabajando con mayor coordinación, al objeto de ir consolidando niveles de confianza mayores y al objeto de tener unos niveles de lealtad inquebrantables, es bueno que no ocurran cosas como las que han ocurrido esta semana. Y también la mayoría de los presidentes hemos coincidido con mayor o menor énfasis. Las conferencias deben de servir para estrechar lazos y reforzar el trabajo conjunto y la confianza. Y no puede ser que el presidente del gobierno, con toda su buena voluntad, nos reúna un domingo y no nos aclare qué decisiones va a adoptar el gobierno durante la siguiente semana, y digo, no puede ser que nos reunamos el domingo y que el martes siguiente las comunidades autónomas veamos disminuido nuestro presupuesto para financiar decisiones del Consejo de Ministros, decisiones, por lo tanto, unilaterales del Gobierno central que no han sido ni consultadas ni mucho menos consensuadas con las comunidades autónomas. No parece razonable tomar decisiones un gobierno y que las pague otro gobierno. Eso no es los principios de lealtad que deben de presidir una situación de pandemia como esta. Y por eso se lo hemos planteado al presidente. Y por eso la mayoría de presidentes, le hemos dicho que esa disminución, esa retirada de los fondos de las políticas de empleo, no podemos entenderlas ni podemos aceptarlas. Y hemos mostrado muchos de los presidentes nuestro rechazo a esa decisión y le hemos pedido que la deje sin efecto, que restituya al presupuesto de las comunidades autónomas lo que nos han minorado, porque si no, no vamos a poder trabajar posteriormente. Las comunidades autónomas estamos haciendo muchísimos esfuerzos para seguir pagando, financiando el incremento exponencial de gasto sanitario que vamos a tener y que estamos teniendo, el incremento de gasto social y también todas nuestras políticas de liquidez y de ayuda al gobierno central para las políticas de autónomos, las políticas de pequeñas y medianas empresas. Por consiguiente, le hemos pedido que esto lo deje sin efecto y que los 100 millones que teníamos para el empleo en el sector naval, en el sector de la automoción, en el sector forestal, se restituyan a la comunidad autónoma gallega. Y también, en mi caso, le he planteado que algunos borradores que se comentan sobre vivienda, para financiar las decisiones del Gobierno central, que no se vuelva a minorar el plan de vivienda que tienen las comunidades autónomas asignado y en la mayoría de los casos que tenemos ya comprometido. Hemos comprometido dinero para ayudar a los ciudadanos en la rehabilitación de sus viviendas, en el acondicionamiento de las fachadas, en la envolvente energética, en la envolvente de la fachada para disminuir energía en esas viviendas, y no tiene sentido en este momento Que algunos borradores que se manejan en el gobierno central nos vuelvan a detraer un dinero que ya tenemos en nuestro presupuesto y que hemos destinado a la vivienda para financiar las decisiones de vivienda unilaterales del gobierno central. Quiero concluir dando un voto de confianza para que estas decisiones no sigan ocurriendo. Algún presidente autonómico, de una forma muy gráfica, vino a expresar que lo que el gobierno central nos retira a las comunidades autónomas es el doble de lo que nos da. Pues lamentablemente en el caso de Galicia se retira mucho más del doble de lo que se le da. Por eso, insisto, sería bueno seguir trabajando en los ámbitos de la lealtad. Y además le hice unas tres peticiones en el ámbito económico, también en el entendimiento de que pueden mejorar la situación de nuestro país. En primer lugar, que se agilice al máximo el cobro de las personas que están en expedientes temporales de regulación de empleo, en los ERTES, para que puedan cobrar, si es posible, al cabo de un mes. Se han quedado sin retribuciones a partir del 15 de marzo. Sería bueno que pudiesen cobrar en los primeros días del mes de abril. También le hemos planteado que agilice las devoluciones de IVA de periodos anteriores a la declaración del estado de emergencia. Es decir, las devoluciones de IVA del ejercicio anterior y las devoluciones de IVA de entre enero y febrero a los ciudadanos que han pagado IVA y que el Estado tiene que devolvérselos. Eso sería una inyección de 400 millones de euros para las empresas y los ciudadanos gallegos. Dado que ese IVA lo han pagado y todavía no se le ha devuelto, lo que parece razonable es que se le devuelva a la mayor celeridad para que tengan menores tensiones que ya de por sí en su situación precaria de liquidez. Y por último, hemos hablado, le he entendido al presidente que hay unas flexibilidades en el fondo marítimo de la pesca y espero que esto vaya a compensar ayudas a la pesca y al marisqueo en Galicia, que nos parece muy importante. Si en este caso, si existen esas flexibilizaciones que ha conseguido el Ministerio de Agricultura y Pesca y que el presidente del Gobierno nos ha adelantado, sería muy buena noticia para todos. Pecho xa esta intervención, decirlles que todos os nosos esforzos van a seguir, van a continuar, non vamos a desfallecer en ningún caso. Vamos a seguir traballando co mesmo énfase, coa mesma sistemática, aprendendo dos erros, mellorando as metodoloxías e priorizando realmente as nosas decisións. Todo o orzamento da Xunta de Galicia, todo o expertise de este goberno que leva 11 anos gobernando en Galicia, está a disposición da saúde. En primer lugar, da saúde física da nosa xente, dos cidadáns que viven en Galicia. Da saúde física para conseguir todos os fondos que necesitamos para a sanidade e para os servizos sociais. E en segundo lugar, para a saúde do emprego e da economía. Si non conseguimos reactivar paulatinamente, con medidas seguras, con protocolos certos, con estrictas medidas de execución de decisións económicas, evidentemente non teríamos diñeiro e teríamos unha crise sanitaria e unha crise de empobrecemento masivo das familias, dos fogares e tamén das empresas e do sector público autonómico. E solicitei ao presidente se hai algunha previsión de impacto na caída do produto interior bruto de España e se hai algunha previsión do impacto do incremento do déficit público e da débeda pública española. Esa información supoño que nos la dará nos próximos días, porque efectivamente estamos intentando conseguir un equilibrio. Primeiro, protexer a saúde das personas máis vulnerables. E segundo, facilitar paulatinamente con todas as medidas de seguridade a reactivación paulatina de sectores económicos que son importantes para non perder a capacidade exportadora, para responder aos pedidos que debemos de responder, porque senón perderemos esos clientes e se irán a outros países, e en definitiva para dar un pouco de oxíxeno ás nosas economías particulares, ás nosas economías familiares e ás nosas empresas galegas. Ninguén de nós viviríamos unha situación como esta, pero sí temos experiencia en respostas solidarias. Temos a resposta solidaria dos profesionais sanitarios, a resposta solidaria dos profesionais das residencias da terceira idade que están cuidando as personas que nos deron a vida, as personas que conseguiron este nivel de vida no que estamos, que foi o mellor nivel de vida e bienestar que vivimos nunca en España, antes da pandemia, refírome, e tamén sabemos dar resposta a situacións económicas difíciles. Fomos capaces de solventar e de iniciar unha recomposición do noso sistema económico a partir da crise do ano 2008, e por eso vamos a intentar sair de esta situación. E o goberno central ten a responsabilidade da Xunta de Galicia e a vai a seguir tendo. O goberno central ten a opinión sinceira da Xunta de Galicia e a vai a seguir tendo. E o goberno central e os concellos galegos e o conxunto de concellos españoles, por suposto, as comunidades autónomas e a Xunta de Galicia non temos máis compromiso que acertar. E vamos a intentar acertar, si cabe, con maior intensidade. Entendo que aquí non hai partidos, que aquí non hai políticas, aquí hai servizo público. Servizo público sanitario, servizo público social, aquí hai servizo público para ir reactivando a economía paulatinamente cumprindo as medidas máximas de seguridade, que poden ser, por suposto, inspeccionadas pola Inspección de Traballo ou por calquer outro organismo independente, e estou convencido que máis pronto que tarde iremos paulatinamente mellorando, iremos paulatinamente crecendo en esperanza, e que esa mellora paulatina e esa esperanza non teña marcha atrás, que o que fagamos non leve decisións precipitadas que temos que deixar sin efecto, senón o que fagamos con un estado de alarma prolongado ata o día 26 de abril, fagamos as cousas que temos que facer, activemos a economía conforme o previsto e pensemos sobre todo en que facemos despois, en que grupos de risco vamos a testar esas test epidemiolóxicos que temos que facer despois de finalizar o pico máximo da pandemia. En como podemos manter a seguridade da saúde pública de todos os ciudadanos que conformamos a sociedade galega e a sociedade española. E, en definitiva, en como podemos, que a cada un cos seus presupostos e coas súas competencias, axudar ao ben común. Queda un día menos, así que pídolles, como sempre, que se coiden. Cuidándose vostedes, coidan de Galicia. E cuidando cada un do seu ámbito, estamos cuidando do ámbito que todos compartimos. Máis nada e moitas grazas. Entramos en preguntas de medios de comunicación. Sí, boas tardes. Praza Pública, a información de casos de coronavirus nas residencias de maiores que teñen que enviar de agora en diante ao Goberno de España suporá algún cambio no cómputo diario de datos que ofrece o Sergas? Entendo que basicamente non. O protocolo que pedíamos, porque non estaba claro como se computaban as personas que falecían nunha residencia, o protocolo acaba de saír publicado creo que onte no Boletín Oficial do Estado. O Servicio Galego de Saúde, calquera persona que faleza no seu ámbito nun establecemento sanitario, normalmente nun hospital, automáticamente veña dunha residencia ou veña de donde veña, se computa como falecemento no sistema de saúde e se notifica ao Ministerio de Sanidade. Adicionalmente, lle notificamos á Fiscalía calquer dato relevante que teñamos nas residencias da terceira idade. Normalmente, salvo que me equivoque, a Fiscalía nos pide positivos, número de falecementos nas residencias de terceira idade e que tamén se lles facilita. O que debemos de intentar ahora é que o protocolo de residencias sexa un único para toda España. E, polo tanto, nós temos tamén que distinguir <clears throat> as personas que falecen nunha residencia e teñen un test positivo de confirmación do coronavirus ou personas que fallecen na residencia e non teñen ese test positivo ou teñen un test negativo ou aínda non se lle fixo o test, para poder dar datos que sexan homoxéneos e comparables. Quero recordar que a primeira persona que faleceu nunha residencia de terceira idade, creo que foi en Celanova, esa primeira persona, o test de coronavirus era negativo. E, sin embargo, faleceu. E faleceu porque Hai moita xente en residencias que ten unha edade avanzada e que ten unha patoloxía moi comprometida. Pero nós intentamos dar todos os datos que temos. A Fiscalía, os medios de comunicación e o Ministerio de Sanidade. Se ahora podemos xuntar toda a metodoloxía, acreditar para facer comparacións homoxéneas en todo o Estado, nos vén moito mellor, porque me dá a sensación, polo menos a sensación que percibí na conferencia de presidentes, é que os datos das residencias non tiñan un tratamento homoxéneo en todas as comunidades autónomas. Dende logo, en Galicia damos os datos dos falecidos nas residencias, con coronavirus, vamos a dalos agora dunha forma moito máis concreta e sin coronavirus. E eso que non lo vai a dicir os laboratorios de microbioloxía de cada hospital, que é onde se fan os test de coronavirus. Si un maior con ese test de coronavirus rexistrado nun servicio de microbioloxía como positivo, automáticamente o damos como falecemento con coronavirus. Si polo contrario ese test é negativo, o daremos como falecemento, pero non co virus referido. Radio e Televisión de Galicia, considera posible que a recuperación da actividade económica a partir do día 13 se vaia estendendo a algún sector a maiores da construción e industria ou incluso facer excepcións no confinamento de persoas para determinados grupos sociais? Bueno, eso quedou reservado, así o presidente o dixo, no ámbito das súas competencias. O presidente foi moi claro en que as competencias lle corresponden ao goberno central a declaración de estado de alarma e tamén a declaración dos contidos do estado de alarma. Deixou claro que o último Real Decreto Lei dictado o 29 de abril ata o 12 de abril, ata o domingo de Semana Santa, donde impedía actividade industrial, actividade da construcción, actividade da automoción, etc., caduca automáticamente o domingo 12 de abril e o día 13 volvemos nestos sectores a ter a posibilidade de volver a traballar. Deixou claro tamén que no futuro lle corresponderá ao goberno tomar decisións sobre si se pode facer determinadas actividades en determinados territorios, aínda que estos non coincidan coas comunidades autónomas. Todo eso, insisto, foi unha reflexión que fixo o presidente para compartir co resto de presidentes, pero non avanzou nada máis. Co cual eu entendo que o estado de alarma lle corresponde ao goberno central, eso sí, nós, como é natural, en función dos datos epidemiolóxicos e en función dos picos de presión de UCI, presión de hospitalización, porcentaxe de positivos sobre o número de probas feitas, en función de esa evolución, nos poderemos dar algunhas propostas. Pero o presidente sí plantexou que vai a manter con carácter xeral medidas homoxéneas para toda España. E no futuro poderá haber en algunhas zonas de España que poden coincidir ou non con comunidades autónomas algunhas outras medidas máis permisivas. La Voz de Galicia pregunta si le parece bien la medida de aislar a los pacientes asintomáticos, cuánto tiempo estarían aislados y, en esa línea, la cadena SER pregunta si la Xunta tiene lista esa lista de infraestructuras para los contagiados asintomáticos. Eu creo que ese tipo de cosas as temos que ir concretando a partir de mañá nas reunións bilaterais. Non entendín moi ben en que consiste esa proposta. Evidentemente que a Xunta o sabe perfectamente cales son os hoteles que hai en Galicia. Esos son, digamos, pois a infraestructura privada que temos. E tamén a Xunta sabe, porque os concellos o teñen o día, o inventario de lugares públicos, de palacios de congresos, de polideportivos, de centros culturales, etcétera, etcétera. Por lo tanto, eu entendo que isto se coñece por parte de prácticamente todas as administracións públicas. Non creo que sexa moi difícil. Os estabelecementos hoteleros en distintos réximenes pois, están nun rexistro. Os estabelecementos públicos, deportivos, lúdicos, culturais, pois están tamén a disposición do goberno central. Ahora ben, o goberno central pide esta información, por suposto, si non a ten, ya facilitamos. O que non queda claro é exactamente para qué. E eso nós pediremos aclaracións, porque nos parece que os positivos, pois, se non presentan en sintomatoloxía grave, deben de seguir nas súas casas. Si presentan sintomatoloxía grave, pois deben de estar nos ámbitos sanitarios. Por tanto, é certo que isto o comentou o presidente, que quere estas infraestructuras, Pero eu non fun capaz de saber exactamente para qué e con que fin e con que obxecto. Desde logo, nós temos criterio ao respecto. Temos máis de 1.600 personas que facemos un seguimento, 1.600 positivos, que facemos un seguimento a través dos medios tecnolóxicos do Servicio Galego de Saúde, do Telea. E están nas súas casas. E facemos seguimentos, un ou dous diarios. Temos os teléfonos sanitarios a disposición. Temos médicos de primaria que estou convencido cada día pois atenden a máis personas que dende as súas casas como positivos chaman para facer e comprobar cal é o seu estado sintomático. Temos un servizo que empezará a funcionar nos primeiros días desta semana que entra mañá, de atención psicolóxica, non? Por conseguinte, vamos a ver exactamente en que consiste esa proposta do Goberno central, que non foi unha proposta concreta, senón coñecer esas infraestructuras por si acaso é necesario confinar os positivos. Dende logo, non son capaz de concretar de que se trata e cal é o fin que se persigue. El Correo Gallego: está de acuerdo con el presidente Sánchez en que Europa se la juega en función de su respuesta a la pandemia? ¿Y qué opinión tiene del comportamiento de la Unión Europea hasta la fecha? Mire, na miña opinión, Europa neste momento está pois impactada por unha situación imprevista. Probablemente Europa e as súas autoridades sanitarias non estuveron brillantes no momento de tomar decisións sobre a pandemia. China e Corea, Xapón, estaban aí. E lonxe, é certo que moi lonxe, pero Italia está no sur de Europa, é moi próxima a nós, a poucas millas de Baleares, pegada a Francia, a Suiza, cerca de Grecia e de outros países do sur de Europa. Esto seguro que nos vai a facer reforzar os sistemas de alerta, nos vai a facer reflexionar sobre como é posible que a Organización Mundial da Saúde nos anticipara xa o 31 de decembro e nos advertira dos riscos que íbamos a correr e que, sin embargo, pois a maioría dos países europeos non fixera os seus deberes. Sobre que vamos a facer como europeos nas próximas semanas? Bueno, temos distintas fórmulas. O presidente nos refería que se vai a volver a reunir o Eurogrupo, creo recordar o 7 de abril. Hai distintos países que propoñen unha serie de medidas, outros que propoñen unhas medidas menos intensas. O que sí digo é que eu son partidario de que Europa propoña un paquete de medidas intensas para recuperar a actividade económica e, por conseguinte, para ter diñeiro para seguir invertindo en sanidade e en servicios sociais e en pensións. Pero tamén creo que Europa, que conforman os países, nos pedirá cales son os esforzos que cada país está disposto a facer a cambio de recibir esa axuda, o cual, por outra parte, é algo equilibrado e lóxico. O diñeiro dos europeos tense que gastar de forma correcta entre os europeos. E os europeos poñerán máis diñeiro si saben perfectamente que o resto dos europeos vamos a facer esforzos para, entre todos, buscar unha saída non fácil, senón difícil a unha crise que, dende logo, é a crise máis potente desde o punto de vista económico que se recorda dende que hai Unión Europea. Por lo tanto, eu creo que todos debemos de concretar que é o que queremos e que é o que estamos dispostos a facer para conquerir o que queremos. E se hai reciprocidade e hai responsabilidade entre todos, Europa debe de buscar un marco de responsabilidade compartida e un marco de solidaridade compartida. Solidaridade sí, pero con responsabilidade. Responsabilidade sí, pero con solidaridade. E esa doble ecuación de solidaridade entre Europa e de responsabilidade entre as partes de Europa, aí, na miña opinión, está o equilibrio. Faro de Vigo indica que lle vén de propoñer ao goberno axilizar o pago dos ERTES, pero que a propia Xunta recoñece que non ten capacidade para tramitar todos os solicitados. Pregunta cantos se levan autorizados e cantos están pendentes e, por outra banda, Que tamén di que a Galicia se retirou o dobre do que se lle dá. Si pode concretar estas cifras. Si, con moito gusto. A Galicia de momento se retiraron 100 millóns de euros, que é o que tiñamos destinado a emprego no sector naval, no sector da automoción, no sector forestal, etcétera. Se nos dixo que se nos vai a dar 35 millóns de euros. De momento aínda non recibimos nada. Uns 16 millóns, 17 millóns no ámbito social e outros <clears throat> 17 millóns no ámbito sanitario. Por tanto, si nos retiran 100 e nos dicen que nos van a dar 35 e aún non nos lo deron, é evidente que estamos pois de unha forma asimétrica. Pero adicionalmente, no borrador que se está comentando e que pode afectar o plan de vivenda, se nos comenta que se nos pode retirar parte do plan de vivenda. E eu espero que eso non sigamos por ese camiño. Por eso hoxe fixemos unha especie de aparte para si hai lealdade, a lealdade ten que ser mutua. Si hai decisións do Goberno de España, esas decisións teñen que ser financiadas cos presupostos do Goberno de España e non cos presupostos das comunidades autónomas. E ademais, o Goberno de España é o único que ten posibilidades de acudir ao Banco Central Europeo, o único que ten posibilidades de acudir aos mecanismos de axuda, os conocidos MEDE e o Banco Europeo de Investimentos. Por conseguinte, isto parece razonable. Por tanto, nos retiran 100, nos amenazan con retirarnos outros 35 40 de vivenda e, de momento, nos dicen que nos remitirán 35 que aínda non foron ingresados. Esta é a situación. Sobre os ERTES, o Ministerio deu unha ampliación de plazo para a tramitación dos ERTES e pediulle ás comunidades autónomas que se pronuncien, porque se non se pronuncian, se entende que o silencio positivo é que estamos de acordo cos ERTES. E Galicia está tramitando os ERTES con a maior profesionalidade posible. Máis do 55% dos ERTES xa están informados. E, dende logo, vamos a cumplir taxativamente o plazo que nos dá o Ministerio de Traballo para informar os ERTES. Si puidéramos simplemente notificar que estamos de acordo con todos, eso nos parece que non é procedente, e estamos mirando ERTE por ERTE para ver realmente si están dentro da normativa correcta, porque senón, no caso de que se dé un ERTE e que se pague e posteriormente se revise por parte do Ministerio de Traballo, habería que devolver o indebidamente percibido. Por tanto, estamos nos plazos que deu o Ministerio de Traballo e polo que me dice na Consellería de Economía, Industria e Emprego, cumpriremos esos plazos, pero con rigor, é dicir, inspeccionando e vendo si se dan todos os requisitos que sinala o Real Decreto Lei para poder acollerse ao ERTE correspondente. Eldiario.es pregunta se ten a Xunta previsto recibir algún tipo de material sanitario esta semana e, de ser afirmativo, cal sería. O máis importante do que se nos dixo fai uns instantes é que íbamos a recibir entre hoxe e mañá, eso dixo o presidente do goberno, 1 millón de test. De acordo con ese criterio, a Galicia lle corresponderían aproximadamente 60.000 test. Eso sería, sin dúbida, o mellor que recibiríamos dende que empezou a pandemia. Reitero que son test rápidos, que é necesario facer posteriormente un test diagnóstico máis fiable, o que se chama PCR, para aqueles que lle dé negativo. Para aqueles que o test rápido dé positivo, normalmente non vamos a facer un test de contraste, pero para aqueles que lle dé negativo, pois sí necesitamos un test, unha PCR, que aí tamén estamos moi escasos e que o Goberno Central en principio non nos advirte que nos vai a remitir PCRs. O que nós recibimos a data de agora mesmo, a data de onte, da plataforma, única plataforma loxística, por lo tanto, temos perfectamente conciencia e consciencia do que recibimos, porque se notifica e se certifica. Recibimos mascarillas para aproximadamente, mascarillas quirúrxicas, 412.000, perdón, 412.000, efectivamente 750, esto equivale a 7 días de consumo, estamos consumindo 412.000 semanales, por tanto, esto dá máis ou menos para unha semana, e recibimos 35.985 batas, o que dá para 1,9 días de consumo, e guantes 624.000, o que dá aproximadamente para 1,1 día de consumo. En definitiva, estamos neste momento aproximadamente o 10% do material que levamos consumidos nos lo propuxo. Nos lo entregou o Goberno central e o 90% as comunidades autónomas. Isto viña coincidindo con outras cifras que deron os presidentes autonómicos. Parece ser que no día de hoxe nos trasladan dende a delegación do Goberno, según me refire ao Consello de Sanidade, poden chegar máis mascarillas por parte do Goberno central. Pois serán ben recibidas. E mañá nós temos confirmados tamén entregas de mascarillas financiadas e compradas pola Xunta de Galicia. Xa están neste momento en camións, xa aterrizaron en Zaragoza e están en camións para ser transportadas á plataforma logística do Sergas. Pero o máis importante de todo é si realmente vamos a recibir entre hoxe e mañá os 60.000 test aproximados que nos corresponderían dentro dese millón de test que o presidente do goberno nos confirma que xa está a disposición do goberno central e que se distribuyen entre hoxe e mañá. Si, Galicia Confidencial ten dúas preguntas. A primeira, cal é o número de persoas falecidas a día de hoxe procedentes de residencias, tanto nas propias residencias como nos hospitais? E, por outro lado, pregunta, di que a oposición galega denuncia que vostede non consensúa as medidas que toma e que cancela xuntanzas. Pregunta si vai tentar informar e consensuar medidas coa oposición. En esa liña, Europa Press pregunta si haberá algún contacto hoxe e que lles trasladará. Vamos a ver, nós fixemos todas as reunións coas forzas políticas. Primeiro, son o terceiro presidente en comparecer no Parlamento, a pesar de que o Parlamento en Galicia está disolto pero comparecín na Diputación Permanente, como todo o mundo sabe, durante 3 horas. Adicionalmente, os grupos parlamentarios da oposición pediron a comparecencia da conselleira de Servicios Sociales. Creo recordar que a pediron un luns, se notificou o martes que se comparecía, e se compareceu o venres da semana pasada, non só a conselleira de Política Social, senón tamén o vicepresidente da Xunta. E hoxe están convocados, creo, todos os grupos parlamentarios para ter unha videoconferencia, creo que ás 17 horas, e dar conta do que se tratou na conferencia de presidentes no día de hoxe. O pasado domingo, pois non fixemos unha comparecencia como consecuencia de que o goberno nos dixo que ia aprobar un real decreto o que prohibiu actividades económicas, industriais, automoción, construcción, etc., pero que non tiña o texto. E o texto o coñecimos ás 23:30 horas do domingo, co cual o único que podíamos era informar do que xa sabían todos os grupos, de que se iba a hacer un peche máis intenso da actividade económica, pero sin poder concretar cal era o termo dese peche, dado que ata as 23:30 do domingo non tuvemos coñecemento, igual que o resto dos ciudadanos, da publicación do Boletín Oficial de Estado. Por conseguinte, non sei si esa reflexión se comparece cos datos reais que acabo de referir. Nós, en relación, insisto, coas personas que falecen, damos os datos que temos, todos. Incluso algún sin saber con exactitude, seguro que os vamos a ir perfeccionando nos próximos días, co protocolo que nos plantexa o Ministerio de Sanidade, incluso algún que falece nunha residencia sin saber si faleceu con positivo no coronavirus ou simplemente faleceu sin esa proba definitiva ou contrastada por os servizos de microbioloxía do hospital. Por tanto, hoxe acabo de dicir que temos 174 falecidos onte, ás 21 horas, máis 8 que faleceron de acordo cos rexistros sanitarios, é dicir, 182, e os datos de falecidos nas residencias, os damos sempre que se nos piden, son 65, dos cuales 32 desos 65 xa están computados dentro dos servicios sanitarios porque faleceron nos ámbitos sanitarios, nos hospitais. E os outros 32, 34, non sei exactamente, faleceron nas residencias. Por conseguinte, estamos dando todos os datos, insisto, todos os datos que temos, con independencia de que os falecementos sexan con coronavirus ou sin coronavirus ata un momento. Cando implementemos o protocolo, distinguiremos si son con coronavirus ou sin coronavirus. Cuatro preguntas se Galicia é a comunidade que realiza máis test por habitante, cantas camas de UCI disporá Galicia e camas hospitalarias nestes 15 días, e pide tamén unha valoración da actuación de vicepresidencia respecto ás residencias. No tengo yo la información de si somos o no la comunidad autónoma que realiza más test, pero sí sé que realizamos todos los test que tenemos disponibles y hemos hecho ya unos 27.000, 28.000 test. El día 3 de abril, que fue el último día, hemos superado la barrera de los 2.000 test. Cuantos más test realicemos, mejor será el tratamiento de la pandemia. Y por lo tanto, cuanto más test podamos realizar con carácter preventivo, más diagnosticados tendremos y menos contagiados tendremos. Exactamente el número de test realizados hasta ayer eran 28.713. Los que realizamos el día 3 de abril fueron 2.518. Por eso es bueno que todas las comunidades den información de los test que realizan, para poder comparar los test con el número de fallecimientos, para poder comparar los test con el número de personas que ingresan en los hospitales y para poder comparar el número de test con el número de infectados. Solamente así podemos tener un mapa real epidemiológico de España por comunidades autónomas. Sobre cuál es el papel del gobierno en el tema de las residencias, pues la verdad es que yo, si usted me lo pregunta, yo intento decirle que me sorprende, porque realmente, además de decir que hay un problema con las residencias, en principio parecía que el gobierno iba a tomar más cartas en el asunto al respecto, y en este momento eso es una cuestión que cada comunidad autónoma haga lo que pueda. Y les puedo asegurar que no es fácil actuar sin test en residencias de tercera edad, porque lo primero que tenemos es que diagnosticar a nuestros mayores para poder tomar decisiones de aislamiento a los positivos, para preservar la salud de los negativos y, en definitiva, para hacer un planteamiento mucho más coherente. Acabamos de recibir autorización para intervenir residencias en el Boletín Oficial del Estado de ayer. Bueno, nosotros ya las hemos intervenido, hay dos residencias que son intervenidas y ya hemos tomado decisiones hace más de una semana de distinguir residencias donde la mayoría de los residentes contrajeron el virus, son residencias integradas que dependen de las autoridades sanitarias, y el resto de residencias en la que la mayoría no tienen virus, pero sí algunos de ellos, en ese caso son residencias tuteladas, con seguimiento desde el punto de vista sanitario de algún médico, de algún internista o de enfermería de atención primaria o de hospitales. No dependen del sistema sanitario directamente, pero sí son tuteladas por el sistema sanitario. Sí, había outra que era para estos 15 días, cuántas camas UCI dispondrá Galicia y cuántas camas hospitalarias, y la enlazo ya con la de ABC, que pregunta si se puede avanzar en qué punto se encuentra el desarrollo del hospital de campaña de Coruña. Vamos a ver, hemos convocado el próximo lunes, es decir, mañana por la tarde, una reunión con el Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud. Todas las decisiones que adoptamos desde el punto de vista sanitario, ya sea previsión de aforos de UCI, previsión de utilización de camas de reanimación o de quirófano, previsión de la logística dentro de las urgencias de enfermos con COVID o enfermos sin COVID, la utilización de las plantas de hospitalización y con qué intensidad para enfermos COVID y enfermos no COVID, todo eso lo cerramos con los clínicos. Y además con los clínicos cerramos el seguimiento de la curva epidemiológica de UCI, de hospitalización, y también con los clínicos cerramos la posibilidad de realizar nuevas infraestructuras, lo que se denomina infraestructuras extrahospitalarias o hospitales de campaña. El lunes, mañana, vamos a analizar otra vez cuál es la situación a esta fecha y cuáles son las novedades. Yo quiero decirles que para nosotros lo mejor que podíamos informar es que no se necesitasen esos hospitales de campaña, sin duda. Esa sería una noticia que me gustaría darles. Pero también digo que lo que no vamos a caer es en la negligencia de que como las cosas de momento no son imprescindibles, no las hagamos. No, los acopios para instalar los hospitales de campaña están mayoritariamente hechos. Y la instalación de los hospitales de campaña, el despliegue de esos acopios y conformar el hospital de campaña, iremos tomando la decisión en función de la presión asistencial que vayamos obteniendo y en función de los datos de incremento o de meseta que vayamos obteniendo en los próximos días. Insisto, Estamos preparados para desplegar los hospitales de campaña? Mayoritariamente sí. No los desplegaremos mientras no lo necesitemos, pero nuestra obligación es tener prevista ese despliegue. Sobre las camas de UCI creo que le he respondido el viernes pasado. Nosotros en este momento tenemos 270 camas de UCI a disposición de nuestros pacientes y tenemos también en este momento de los 170 pacientes y tenemos también previsión en los ámbitos de reanimación y en los ámbitos de quirófano para, en su caso, convertirlos como UCIs. Pero en este momento el número de UCIs que tenemos montada está en 270 y el número de personas que están utilizando una UCI al día de hoy, vamos, al día de hoy no, a las 9 de la noche el día de ayer, eran 170. Cadena COPE quere saber cales van a ser as prioridades para eses 60.000 novos test que enviará o Goberno. En tanto en cuanto recibamos esos test, o primeiro que vamos é a proseguir co test generalizado nas residencias da terceira idade e nas residencias de discapacidade. Isto estámoslo facendo xa. Estamos concentrando boa parte dos test, sobre todo da Galicia Sur, en Vigo, no servicio de microbioloxía do complexo hospitalario público de Vigo, e si temos máis test, esos test rápidos, esos test de 15, 20 minutos, pois nos axudarían claramente para localizar os positivos. No caso do que o test dé positivo, vamos a entender que este paciente ten o virus. E tamén é certo, esta é unha disquisición máis técnica, que pode ser un paciente que ten o virus ou que está inmunizado porque xa tivo o virus e, polo tanto, non contaxia. Pero estas cuestións lle deixamos que as expliquen os microbiólogos. O que si digo é, aqueles pacientes que teñan un test positivo, automáticamente procederemos aí ao illamento, e aqueles que ten test negativo, é dicir, que non aparentemente con ese test rápido non ten virus, temos que facer un test de contraste mediante o sistema tradicional de PCR. Por lo tanto, obxectivo, residencias de terceira idade e discapacitados internos. E, por suposto que duda cabe, sempre que digo isto, empezo polo principio, os profesionais sanitarios, para ter a certeza de que poden seguir traballando sin contaxiar a ninguén e ter a certeza de que teñen unha saúde que permita seguir traballando. E calquer outros profesionais que ás veces nos piden, policías, guardias civis, outros profesionais que están traballando diariamente e que nos pide a través da delegación do goberno que se fagan esos test diagnósticos. El País, sábese algo dos respiradores que prepagou a Xunta que aínda non chegaron? Cantos son, cando está previsto que cheguen e cal é o problema polo que se retrasa? Pois, evidentemente, nós, xa o dixemos desde fai tempo, fixemos unha compra de respiradores por riba destos 270. <clears throat> Hai respiradores que aínda non nos foron entregados. Na non sexan entregados nós, volvo a reiterar, non vamos a crear falsas esperanzas ou falsas expectativas. E, en consecuencia, cando teñamos esa información, a vamos a dar. Reitero, non creo que sexa prudente dar información sobre cousas que se prepagan e que aínda non son entregadas. A nosa sistemática é distinta. Nós, cando temos as cousas aquí, as decimos. Sabíamos que iban a vir máis de 1 millón de mascarillas este fin de semana. En tanto en cuanto o avión non aterrizou, está en Zaragoza e acaba de meter esas mascarillas nos camións que nos traen ese material, ata que non entren no Servicio Galego de Saúde, tampouco o computamos. Por conseguinte, eso é o que podo dicir. Evidentemente que hai tensións, coñecemos o problema de Turquía este fin de semana, evidentemente que hai tensións nas fábricas chinas, respiradores que en principio van a ser para servicios de saúde españoles, pois hai veces nos que eso non se produce por decisións locais, non por decisións, loxicamente, dos servicios de saúde. Pero neste momento o importante, na miña opinión, é manter unha boa relación sempre con China. Creo que é un erro por unha serie de consideracións que se deron, pois activar un recelo contra ese país. Ese país neste momento está servindo a maior parte do mundo. Hai tensións, hai discusións, pero manteñamos a calma, non entremos a discutir. sobre os que realmente están fabricando en boa parte as medidas que Occidente e o material que Occidente necesita. Me gustaría que todas esas noticias que se comentan por aí de test que se están facendo en outros lugares de España, perdón, de respiradores que se están facendo en outros lugares de España, puideran vir, pero certo verdad é que nós respiradores do goberno central non temos. Se nos deu algún material que non era realmente para unha UCI, senón que era que estaba indicado para apnea del sueño, pero non para UCI, e polo tanto de momento non podemos contar con respiradores do goberno central. Oxalá os podamos contar nos próximos días. Si, hai unha pregunta que sería xa a última, simplemente confirmar se por cada test rápido se gastará un PCR para realizar a contrastación Por cada dos datos. test rápido negativo se gastará unha PCR. Por cada test rápido positivo, en principio, non será necesario outro test de contraste. Si o criterio de microbioloxía, perdón, do próximo luns, donde está o doctor Regueiro como xefe de servicio de microbioloxía do Complexo Hospitalario de Vigo, pero que fala cos seus colegas da Coruña, de Ourense, de Santiago, etcétera, cambia o criterio, o daríamos a coñecer. Pero de momento, si esos test rápidos que descoñecemos cal é a súa marca, cal é as súas especificidades, son os test rápidos que viñamos coñecendo, entón sería suficiente como diagnóstico positivo e habería que confirmar con diagnóstico negativo. Esperemos que sexan esos test, os test que funcionan e os test que teñen unha fiabilidade, polo menos para os positivos alta, aínda que para os negativos non é unha fiabilidade 100%, porque hai que confirmar con PCRs. Insisto, vamos a coñecer cales son os test que nos chegan e vamos a informar sobre esa cuestión. Pero si son os test que son bos, é dicir, que funcionan, os positivos non sería necesario repetir e os negativos sería prudente e apropiado repetirse a través do test PCR. Moi ben, pois.